O alcalde Xosé Lois Piñeiro e a edil de Servizos Municipais Estefanía Ramos achegáronse esta mañá ata a zona da Ribeiriña, onde se están a executar diversos traballos de acondicionamento do coñecido como Camiño Real. A intervención está contemplada en 3 fases, concretamente a que se desenvolve actualmente a segunda, que irá con cargo na súa totalidade ás arcas municipais, a través do remanente de 2018. Curiosamente é a segunda fase da reforma do Camiño Real, como decía a concelleira, porque a primeira fase que está financiada pola Diputación pois vai máis lenta e curiosamente pois empezamos antes a segunda fase que a primeira. Habrá unha terceira tamén e consistirá na reforma total do Camiño Real. En cada tramo terá diferentes obxectivos. Aquí neste, que é o máis longo, prácticamente a reposición do pavimento. As obras consisten na limpeza e fresado do asfalto do formigón vello, logo botarán unha capa de aglomerado en quente de 5 centímetros de grosor. Ademais, tamén as obras incluyen a construción dun muro de pedra granítica de 4 metros de altura no seu punto máis alto. As obras teñen un custe total de 69.797,20 € e van a cargo do superávit orzamentario do ano 2018. O prazo de execución das obras é de 1 mes. Ademais do acondicionamento integral do vial, as obras incluirán tamén a recollida de pluviais e a mellora do cruceiro das Maricas, existente nas inmediacións. O alcalde aproveitou a visita para anunciar tamén que lle solicitará aos veciños e residentes na zona, que aínda non o fixeran, a súa conexión á rede de saneamento. Se vai a solicitar que se conecten todas as vivendas que aínda non o fixeron ao saneamento. É unha oportunidade importante porque sale máis barato, non terán que pagar a reposición do pavimento, sempre se aproveita unha obra destas características para que se conecten as vivendas que aínda non están. A empresa concesionaria do servicio irá vivenda por vivenda, poñéndose en contacto con cada veciño ou veciña e, vamos, o noso consello que o fagan, porque senón no futuro o requirimento polo concello pode chegar, que é obrigatorio, e entón lle saldrá máis caro. Segundo explicou o propio rexedor, con esta actuación cúmprese unha bella demanda dos veciños da zona, que sempre se sentiron os verdadeiros esquecidos por parte dos distintos gobernos que pasaron polo concello durante estes anos.